Ás 12 en punto comezaron as visitas cruzadas protagonizadas no domingo 22 de abril pola presentadora Nieves Rodríguez e polo editor Fran Castro. Unhas visitas pras cales as reservas quedaron esgotadas en apenas 3 minutos. Un feito que enchía de responsabilidade, máis se cabe, a estes guías por un día. Pois implicou, primeiro de todo, unha gran sorpresa, non? En segundo lugar, pois aquelo que decía Spiderman, un gran poder implica unha gran responsabilidade. É dicir, cando hai tantísima expectación e hai tantísima xente que se espabila tanto para conseguir unha praza para escoitarte, pois nese momento é cando entendes que se espera moito de ti e intentas dar o mellor de ti para que marchen contentas e contentos. Pois mira, a verdade é que non o esperaba, non esperaba porque, bueno, ese poder de convocatoria, ao mellor deixala para outro tipo de... Non sei, é que de verdade nunca sabes. Nunca chegas a pensar de, lo voy a petar, Claro que vou eu, imos agotar as... Non, nunca tuve un sold out en nada que fixen, entón para min foi super estimulante, non? E tamén unha responsabilidade, non? Dicir, ostra, se a xente estuvo aí atenta a mandar o mail para estar nesa visita cruzada, é porque lle interesa o que podas dicir, non? O que podas transmitir ti como persona, como Nieves Rodríguez. Entón, para min tamén foi un engadido de responsabilidade. No caso de Nieves Rodríguez fixo unha visita moi reivindicativa, vencellando as obras das que falou co mundo audiovisual. Comezou polo regionalismo de Fernando Álvarez de Sotomayor, seguiu por Uxío Souto para rematar con algo máis moderno, con Leopoldo Novoa. Fran Castro, pola súa banda, comezou polos tesouros que agocha este museo da época da prehistoria, ata chegar á figura que para el define a arte, a de Castelao. Unhas visitas que encandilaron os asistentes, quenes valoraron moi positivamente esta iniciativa que levan a cabo dende o Departamento de Cultura da Deputación Provincial. Pareceume moi interesante porque penso que podes apreciar outros puntos de vista do mundo da arte, podes coñecer novas obras que o mellor non te fixabas cando visitabas o Museo de Pontevedra, por exemplo. Eu vin moitas veces e pareime a ver moitos cadros, pero sobre todo os que máis me chamaban a atención, e deste xeito reparas máis en detalles en obras que o mellor pasaban desapercibidas. Si, non, dende logo os museos teñen que facer este tipo de actividades, non? É interesante, non? Ver como outra xente que non é un guía, que non che mostra un punto de vista que non estás acostumado a ver, non? Que o levan ao seu terreo ou o que sei. Este domingo 29 de abril pecharán o telón desta segunda edición das visitas cruzadas Margarida Ledo e Xacio Baño. Os interesados xa o saben, dense presa en inscribirse de balde en gabinetedidáctico.museo@depo.es.